Hola, buenas tardes. ¿Ves lo que voy a hacer? Pero lo que vas a hacer con eso. Voy a juntar erizo de los costiñeiros. Pero, el ojo, ¿para qué os quieres? ¿Para qué os quiero? Sí. Porque mandan los caracoles comiendo las lechugas y todas las cosas. E iso fallen facer algo, e nunca tal vin. Non ves que picanlle nos corros? Ai, claro, tes razón. Digo, non tes corros. Pero os caracoles... Eu ben que teña cornos nos arrastro polos oídos. Doer non che dou. Dixéreme, botalles os erizos polo medio do terreno. Ay, pues, así, os caracoles non entran, entón vou botar e... Pois ao mellor... Ao mellor eche un bon invento. Empezan así, e pica e se... E xa retroceden. E retroceden, e xa por eso... O caso é que teñan marcha atrás. E serán tan listos tamén pa... Ay, eu que sei, eu que bueno, sei. Pa probar ben xa. Bueno, pois, a ver, porque eu... A verdad, no, é a primeira vez que que os coito. Que, así, por exemplo, non hai que botar iso o veneno. Ai, mellor é. Bueno, esa cosa que, iso non che... No, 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 é mellor é, máis ecológico, iso é... É, é todo ecológico, é máis despois fai de esterco. Claro. Bueno, pois vamos a... Bueno, vale. Bueno, pois vou botar por aquí. Pois a ver se... Sí. Ves, por aquí... Por a beira, é máis por todo o que... Porque agora, cando veña a auga, veñen os caracóns. Ai, sí. Sai aquí, ali, eu ali na, no naval... Con humedad... Xa tiño os ojos. Con humedad, traballan moito, Porque estas... Non me acordo como se chaman estas? As ocras. A ocra. A ocra. Gustalles moito? Xa vin algún caracón. Tuveron tamén o... O piojillo ese. O ese, sí. Pero tamén... Algunha mulleta comida dos caracoles. Pero uns caracoles pequenos. Pero, claro, tem que saber o grande. Hombre. Pois, a ver, e a ver se iso é eficaz. O peor é que iso non hai todo o ano, hai que jardalo. Ai, sí. Pero isto, telo aí non dura moito. Pero bueno, no brau tampouco o caracol traballa tanto. Xa vexe como vou bater. E así vou traer ainda unhas carretillas e botarlles por ali. A ver se é verdad que me fan algo. Home, si, malo será. Pois mira pa que valen os erizos, a parte das castañas, sí. Ainda... Sí. Estas castañas non valen máis. Bueno, pois vou vos deixar hasta outra compañeiras. E xa vos direi, a ver se vexo algún caracol tropezando cos corros nos erizos. Ala, chao.